toca facer o noso famosísimo Galeguiza Test. Galeguiza Test, vale. Así que nada, bueno, lembro-vos a todos os que ainda non coñecedes este maravilloso xogo que vamos facerlle unha serie de preguntas rápidas a Xosé. E nada, dispón de 1 minuto e medio para responder. E nada, a ver se superas aos nosos anteriores participantes. Que tiña o récord? Creo que o récord tiña o Fran da Lobeira con 22. Amorodo ten 16 puntos, así que a ver se consigues... Vale. Bueno, se estás listo, comezamos. Sí. Estou. ¿Estás listo? Vale, Lucía. Bueno, comezamos. 3, 2, 1... Vai. Comida favorita? Tortilla. Estación favorita do ano? Inverno. Cidade ou campo? Campo. Cans ou gatos? Cans. Que superpoder elexirías ter? Parar o tempo. O teu youtuber galego favorito? Ademais de vos, por suposto, hola son Mario. Que o coñecín antes, pero moi guai. Bueno, seguimos. Que é o que máis che mola dunha persoa? Lealtade e sinceridade. Descríbete nunha palabra. Normal. Esta é importante. Panorama ou París de Noia? Como dominicano. Bebida favorita? Auga. Que é o que máis che apaixona? A tranquilidade. Quen é o teu exemplo a seguir? Miña mai. Canción galega favorita? ACAB de Son da Rúa. Grupo galego favorito? Son da Rúa. Soño frustrado? Ser futbolista. Género musical favorito? Rap. Que país preferirías visitar? Portugal non, porque xa o coñecín. Brasil. Perfecto. Espera. Non. Aquí non acabamos. Cambiares o teu pasado? Non, se pasou foi por algo. Vale, tempo. Perdón. Caguei eu. Nada. Ainda foi rápido. A ver, cantas fixeu? Pois fixo... Fixetes 19. Está ben. Bueno, con un pouco de ton, dá tempo alguna máis. Podemos dicir que xa entras no noso podio, estás no top 2, así que... Dite como entra por los teus ouvidos. Este ritmo lento no deja repetitivo. Siempre representa estilo combativo. O que levo dentro saco fora cando escribo.